Nas vindeiras semanas será o centro da atención mundial. Millóns de persoas estarán pendentes do que pase alí. Falamos de Qatar e o mundial máis polémico. Qatar atópase na península que leva o seu nome, na Península Arábiga. A súa capital e cidade máis poboada é Doha. Ten unha superficie de 11.500 km² e 2.735.000 habitantes. Qatar é un dos países que ten como forma de goberno a monarquía absoluta. O país leva sendo gobernado pola familia Al Thani desde o século XIX. Antes do descubrimento do petróleo no seu territorio era coñecido pola recolección de perlas. Foi protectora do británico ata 1971, cando se independizou. Actualmente o emir é Tamim bin Hamad Al Thani, que ten todos os poderes do Estado. El nomeou ao primeiro ministro e ao gabinete, polo que sempre vai ser xente afín a el. A Asemblea Consultiva parcialmente elixida pode bloquear a lexislación e ten capacidade limitada para destituir ministros. Unha das cousas que máis pode chamar a atención de Qatar é que só 313.000 dos 2.735.000 habitantes son nacionais. O resto son estranxeiros que viven e traballan alí. En canto ao económico, o país tiña o PIB per cápita máis alto do planeta en 2018. É unha economía de ingresos altos, axudada polas reservas de gas e petróleo. No século XXI, Qatar emerxeu como unha potencia media no mundo árabe grazas á súa riqueza de recursos. Os recursos humanos son considerados polos académicos e por organizacións non gobernamentais como pobres, polas súas restricións ás liberdades civís e ás liberdades de asociación, expresión e prensa, así como o seu trato a miles de traballadores migrantes que equivale a traballo forzoso para proxectos no país. En canto ao deportivo, Qatar acolleu os Xogos Asiáticos de 2006 e fará o mesmo cos de 2030. Ademais, acolle o Mundial de Fútbol que comezará o 20 deste mes. O Mundial celébrase en datas extrañas debido a que en verán chégase aos 50 graus no país. En total haberá 8 estadios, un en Al-Bakra, 3 en Doha, un en Ur, outro en Lusail e 2 en Rayán. O primeiro partido será o Qatar-Ecuador, que se celebrará o domingo 20. Entre o 3 e o 6 de decembro serán os oitavos de final, o 9 e 10, os cuartos, o 13 e o 14, a semifinal, e o 18, a final. En Qatar non imos ver parellas homosexuais besándose, pois a homosexualidade ten pena de morte no país. Ademais, hai acusacións contra o país anfitrión por apoiar o terrorismo tanto económica como diplomáticamente. Isto foi Qatar e o mundial máis polémico.